costeira, si tedes a voz primeira, ese cantar, queredes mover mostrar, furnas do alto Penedo, si sabes a voz que eu quero, ese dicer, eu quixera deprender. Si tedes a voz primeira, feita sabor da ribeira, ese cantar, queredes mover guardar, si sabes a voz que eu quero, feita do mar e do ceo, ese dicer, eu viñera por saber. Feito sabor da ribeira, urnas da dura costeira, ese cantar, non mo querades negar. Feito de vento delgado, furnas do Penedo alto, ese dicer, non o deixedes perder.